dende a evidencia de que houbo unha asistencia masiva a esa manifestación, que podemos decir sin equivocarnos que foi a maior mobilización da historia en prol da lingua galega, e, además, nos creemos que en correspondencia ca preocupación social que existe ante a política do actual Goberno da Xunta en materia de normalización lingüística, foron miles de persoas que expresaron a súa vontade de existir como sociedade e que expresaron, por suposto, a conciencia colectiva de ser, Nós, desde ese punto de vista, queremos decirlle ao señor Feijóo que debe reflexionar. En primeiro lugar, reflexionar sobre o porqué o Partido Popular rompeu o consenso en materia de normalización. Por lo tanto, sendo eles quen rompe ese consenso, pois pensar o que teñen que facer a partir de agora. Desde logo, romperon xa nos seus plantexamentos ou posicionamentos preelectorais, a ninguén se lle escapa a participación de destacadísimos membros do Partido Popular en determinadas manifestacións que todos recordamos, e tamén, efectivamente, ese consenso se rompeu dunha maneira clara, explícita, pois despois da victoria electoral do Partido Popular 1 de marzo, con diferentes manifestacións no sentido de a intención do Goberno galego de tomar medidas políticas involucionistas ao respecto da propia legalidade existente. Debe reflexionar tamén que a política lingüística do Goberno galego, desde logo, non se pode ou non a poden ditar os sectores máis extremistas do electorado do Partido Popular. Por lo tanto, en consecuencia, nós sí que creemos que o Partido Popular debe dar marcha atrás e reconsiderar a política lingüística, a política en esta materia expresada até o momento. Nós queremos recordar que a normalización da lingua galega se define claramente no Estatuto, no artigo 5 se fala que é a lingua propia da Galiza, e non debe ser, como dice moi ben o Partido Popular, non debe ser obxecto de debate político, pero para eso